sega da erva había varias fases. Segábana sempre os homes. E logo, cando a erva estaba segada, que se deixaba a velagare co calor do sol e que se secase, os rapaces pois íbamos con un caxato, que é unha vara de avellano, de abelairo, íbamos a darlle a volta, porque estaba pouco que arriba, polo boca abaixo, para que se seque polas ambas partes. Unha vez que estaba seca, pois aí colaboraban os homes, os rapaces e as mulleres. Había que xuntar a erva, que era o que se chamaba agabelare. Agabelare era amontonare toda a erva en montois para logo cargar o carro, unha vez que estaba cargado, pois levábase a pallarega. Eso na erva. Bueno, para que vos fagáis unha idea, porque Porto é un dos pueblos máis grandes en extensión, ten 200 kilómetros cuadrados. Entonces, para que vos fagáis unha idea, dir de Porto, por exemplo, os prados máis lonxe, polo Valle do Ubibei, que eran os prados do Pelgo, da Freixiña, desa zona, tardabas medio día en dire, co carro, e outro medio día en volver outra vez. Entón, cando se iba a erva a estos sitios, dormíase no monte. Ademais, eu tiño unha imagen, un espectáculo, vamos, inolvidable. Imagináivos, estando dormindo no monte, e metiuse entre a erva seca, non? Entonces, de golpe porrazo, despertaste e veilo ceo, estrellado. É un espectáculo que hai que velo para imaginarse, non? Sin contaminación lumínica, tamén sin contaminación de fábricas, de fumos e de historias. Entonces, eu teño unha imagen, vamos, moi impactante de estar deitado, ver a Vía Láctea e os planetas, esas estrellas grandes, Sirio, que entonces non sabía o que eran, pero, bueno, chamoume tanto a atención que fíxeme aficionado á astronomía. E era prácticamente algo macizo, a Vía Láctea era algo que agora vila moi difuminada, tens que centrarte moito para vela, pero naquela ocasión era abrir os ollos e ver algo totalmente nítido, era fabuloso. Entonces, bueno, pues eso, era unha vida bastante dura. O que se facía tamén a sega do pan, porque había un ano, sementábase o centeo nunha... Ahora non me acordo esa palabra exactamente. Nun brao sementábase nunha parte do pueblo, a parte de arriba, e o seguinte sementábase na parte de abaixo. Follao, chamábase follao arriba, follao abaixo. Entonces, cando se segaba a erva, o centeo, a palla, segábase e almacenábase nas ardades. Todos coordinábanse para baixare ao mesmo tempo, porque, curiosamente, o cruce nos camiños dos carros era moi conflictivo, porque os camiños eran estreitos. Entón, imagináivos un tránsito, ao mellor de 50 carros subindo a 50 carros baixando. Entón, sería moi lento. A xente puñase de acordo para dizer das 5 da tarde hacia abaixo, naide baixa cos carros. Hai que baixar das 5 hacia adiante. E naide sube das 5 hacia adiante, para que non haxa encontros no camiño. O carro de Porto, por exemplo, que eu non o vi en outros sitios, me imagino que tamén existirá, eran carros que cantaban. Pola fricción de o eixe cos apaladoiros, esa fricción facía que fixese un sonido estridente, a veces... Hai unha anécdota tamén de xente que foi de camping ali a Porto, entón estaba nunha tienda de campaña, cerca do río, e baixaban uns carros polo camiño da costa abaixo, e sentiron esa música, extrañoulle tanto que saíron da tienda de campaña, empezaron a mirar onde ven esa música, e viron que baixaban uns carros, pois ven dali. Entón, acercaronse a mirar a ver onde coño saía esa música, non? Porque extrañoulle un montón, non? Pois, incluso, podías identificar cos ollos cerrados que veciño viña co carro pola forma de cantar o carro, dese sonido. Bueno, o carro, digamos, a plataforma onde se puña están os estadullos, que son eses caxatos hacia arriba, están os ladreais e os varais. Os ladreais, igual invirto o término, pero os varais creo que era unha tagua curva que se puña lateralmente para que contenese o produto, non? E logo estaban os varais e ladreais, bueno, podo invertir o término seguramente, e logo as soltas que unían os estadullos dianteiros e os traseiros para que non se abrise pola presión. Por exemplo, no esterco, porque claro, as vacas estaban estabuladas todo o ano,
cagaban, obviamente. Entonces, igual se xuntabas con este espesor de medio metro de merda, de bosta de vaca, que tiñas que extraer na primaveira, normalmente o mes de maio. Eso utilizábase como abono para os praos e tal. Entón, aí puñanse uns ladriais máis altos para que contuese máis o abono. Na herba, por exemplo, pois os ladriais non eran tan vitais, porque a herba extendíase lateralmente. Entón, en función do que se acarrexase, puñase unha cousa ou puñase outra. Tamén se acarrexaba a leña. A leña cortábase, obviamente non había butano, e o sistema para quecer as casas e cociñare, pois era a base de leña. Logo, quizás había xente que podía facer un pouco de picón, que era o brezo, aproveitaban o brezo, as raíces do brezo, con eso facíase carbón, además tiña unhas calorías tremendas.